A Escola Infantil Violonchelo Blue, aprenderaeducar.org Galicia, Asador Restaurante Vaca Bella e a Casa das Linguas patrocinan este programa. Benvidos á Escola de Pais. No ano 2014, segundo o Instituto Nacional de Estatística, houbo un total de 105.893 sentencias de nulidades, separacións e divorcios. Utilizamos os datos do ano 2014, porque son os últimos que están disponibles, e queremos falar deste tema en Escola de Pais porque cando hai unha separación, unha nulidade ou un divorcio, claro, lóxicamente hai unha ruptura nunha parella, pero hai uns satélites ao redor, os fillos, que tamén moitas veces son, ou a maioría das veces, son damnificados destas situacións. Temos connosco a Concha David, como sempre, un placer contar contigo, Concha, Hola. Directora de aprenderaeducar.org Galicia, benvida. Hola, encantada de estar contigo. Temos tamén a Dolores Seijo, profesora titular de Psicoloxía Social da USC, benvida, Dolores. Moitas gracias. E a Antonio Chenlo, que é psicólogo especialista en problemáticas adolescentes, benvido tamén. Gracias. Dicía isto que é unha... Bueno, vou utilizar outro dato e así eu penso que xa podemos arrancar a mesa. Había un dato que dicía que destas 105.893 sentenzas de nulidades, separacións e divorcios, pois o 76,5% dos divorcios e separacións no ano 2014 foron de mutuo acordo, pero que o 23,5%, que é un dato bastante alto, foron contenciosos. Cando se supón que vai un contencioso, xa a ruptura é moito maior. Podemos comezar por un básico que unha separación sempre afecta de algún xeito aos fillos, non? Quen quere romper o xeo? Dolores, por exemplo? Moitas gracias. Unha separación sempre afecta pois, non aos fillos, senón a toda a familia pois, a nivel integral e, lóxicamente, aos fillos de maneira especial, porque os fillos e fillas, incluso aínda que non sexan menores, porque podemos pensar que cando os nenos son moi pequenos pois, se ven máis afectados, posiblemente iso é certo, pero incluso sendo maiores, pois, o nivel de afectación, pois, o shock que produce, pois é moi alto. Pero o shock, perdón que te interrumpa, o shock, dependendo, supoño que da idade, porque tamén, canto máis maior, pregunto, te vas facendo, tamén eres consciente do que está a pasar. Como diste, é unha familia, non son núcleos illados, non? Por moi discretos que poidan ser os proxenitores, non estamos a falar de grandes traumas, que tamén existen, tamén estáse ver, non? Evidentemente, a idade pois, é unha variable mediadora fundamental. Bueno, se falamos de idade, é que está moi ben todo este estudo do Instituto Nacional de Estadística ao redor das separacións e dicía, nos divorcios o 48,1% tiñan fillos menores de idade, que tamén é un dato alto dos divorcios. Sí, é un dato importante o que nos pon pois, nunha situación de que hai pois, un número moi elevado de nenos, nenas e adolescentes, é dicir, menores de idade, que están afrontando pois, este tipo de situacións. Sí que me gustaría pois, comentar, para deixalo claro, que en definitiva non é o proceso de divorcio ou ruptura, como lle chamamos nós mellor, non? O proceso de ruptura de parella, o que afecta, senón todo como o leven, é dicir, como pois, aquelas figuras de apoio, neste caso pois, o pai e a nai, pois, sexan capaces de poñerse de acordo ou non para pois, botar adiante e tomar decisións pensando nos nenos neste proceso.
Ese é o verdadeiramente importante. O que pasa é que ti non te levantas unha mañá e dis voume divorciar. Bueno, mellor unha mañá decides, non? Ou voume separar. Hai un proceso. E supoño que xa dende o que moitas veces as parellas non son conscientes é que xa nese proceso de deterioro hai que comezar a coidar a contorna da... O que dis ti, bueno, tedes un folleto que é ruptura da parella non da familia, non? Ás veces é tanto que teñen ao redor as parellas que non son quen de ver que hai que prestar atención tamén os, como dicía, bueno, os satélites, bueno, que tes ao redor. Bueno, no sé, yo te puedo explicar en mi caso desde los dos puntos de vista. Es decir, yo fui una niña, digamos, donde mis padres se separaron. Vas a hablar de ti particularmente. No, claro, no, voy a poner el ejemplo porque a mí fue un trauma. Mis padres, vamos a ver, estamos hablando de los años 60. Es que por eso iba a hacer hincapié. Mis padres se separaron, es decir, mi padre, de aquella no se separaban, de aquella te decían el ahí te quedas, sí, y se largaban, ¿no? Pero era como marcarte, no... Hombre, yo es que he estado marcada hasta hace 3 meses. O sea, he estado marcada hasta hace 3 meses. Por eso puedo hablar desde los dos puntos de vista. Concha? Porque, bueno, pues te lo explico. Yo fui una niña, como te digo, abandonada por un padre con una madre enferma. Quedé al cuidado de mi abuela, una señora que a las 7 de la mañana indefectiblemente se levantaba y empezaba a decirte lo malo que había sido tu padre, lo sinvergüenza que había sido tu padre, que había dejado a una mujer y a una hija abandonada. Con eso conviví pues hasta los 13 años, que decidí saber quién había sido el culpable, que es lo que hablamos, es de los adolescentes llegan a los 12, 13 años, en los cuales empiezan a hacerse preguntas si no ha habido unos padres que hayan sido capaces de explicarle previamente cuál ha sido su situación. Y acudí en busca de ese padre, le pedí una explicación. A partir de ahí dijo que sí se iba a ocupar de mantener una relación conmigo, la que no había mantenido hasta entonces. No cumplió esa palabra. Continué adelante, pues como cualquier adolescente, peleándome con todo el entorno. Yo recuerdo una anécdota muy simpática, estando en la universidad. A qué punto ese sentimiento de rebeldía que provoca en los jóvenes el abandono de uno de los progenitores. Yo podía entender el abandono de mi madre porque era un problema de enfermedad, pero no podía entender el abandono de mi padre. Y entonces eso me provocaba que yo me rebelase contra el propio sistema y acudía a las manifestaciones de aquellas manifestaciones, digamos, juveniles, estudiantiles, pero sin entender muy bien por qué iba por ir contra el sistema, ¿vale? Evidentemente cometí el mismo error que cometen muchísimos jóvenes y que hoy habíamos hablado para preparar este programa Antonio y yo, y es el buscar una pareja que supliese esa carencia afectiva, el haber vivido sin esa carencia paternal, ¿no? Y busqué evidentemente una pareja mucho mayor que yo y que creía me iba a dar ese afecto, esa calidez que no había tenido durante la infancia. Evidentemente, cuando buscas algo y lo buscas ansiosamente, a veces no lo encuentras, ¿no? Posteriormente, fíjate que cuando cumplí yo creo que eran 45, 46, siempre he vivido con el odio, y tengo que decirlo así abiertamente, con el odio hacia un padre. Y he vivido con ese odio, deseando además que él en algún momento necesitase de mí, para poder darle la espalda. Eso ocurrió con los 45 años. Un buen día sonó el teléfono y me decía alguien al otro lado del teléfono: soy tu padre. A mí aquello me sonó a broma, ¿no? Pero no era broma, era real. Y esta persona quería un acercamiento. Y yo lo pensé mucho. Y al final, porque mis hijos me insistieron y demás, decidí darle esa oportunidad. Evidentemente no funcionó, porque no había la misma reciprocidad, ¿vale? Pero sí recuerdo una cosa. Con 45 años pasé una noche entera llorando como una niña pequeña, porque el trauma que arrastraba desde la niñez salía a flote en ese momento, ¿vale? Hace 3 meses
que he conseguido, después de mucho trabajar el tema y gracias a buenos amigos que he tenido a mi alrededor y que me han ayudado a ver las cosas de otra manera, he ido a hablar con él y le he dicho, si algún día te llega la hora, puedes morir tranquilo porque ya no siento odio por ti. Siento pena porque evidentemente seguro que has sido de alguna manera víctima también de tu propio entorno, de tu propia educación, de la educación que no supieron darte de niño y probablemente no tuvo el calor familiar como para poder darlo posteriormente. Y a través de eso es que he sido capaz, no sé si de perdonar, pero sí al menos de comprender y sí al menos de que desapareciese de dentro de mí ese trauma que me ha acompañado toda la vida. Por eso yo quería hacer este programa, especialmente por eso, porque mi mensaje de hoy sería decirle a los padres que por favor, que cuiden el entorno de sus hijos, que dejan a sus parejas, pero nunca deben de dejar a sus hijos. Un hijo les va a necesitar siempre y deben de estar los dos ahí. Nos anos 60, nos 70, nos 80 aínda, era unha lacra, non? Eres marcado, es que claro, eso te marca. Marcabas. Eu quería preguntar, no caso de Concha, acabanos de abrir o seu corazón, de contar algo íntimo, agradezocho como testemunha, e ela arrastra un trauma vital, un trauma que, como ben di, ata aí ben pouco logra pechar esa porta. Dúas preguntas. Unha mala ruptura de parella pode facer que eso se alongue no tempo ata que eses nenos xa non sexan nenos, ou eso era algo máis dun tempo pasado no que si te quedabas marcado por ser fillo dunha parella separada, ou hoxe en día xa cos novos modelos de familia, como vai mudando a sociedade, bueno, pois xa afrontamos todos este tipo de situacións de outro xeito. Debutas ti, que non falaches nada. De acordo. Pois, eu penso que realmente as necesidades que ten un adolescente sempre van a ser as mesmas, non? Falemos dunha época ou de outra, salvo polo contexto, non? En que se teñen que desenvolver con outras habilidades. Pero, claro, a falta dun proxenitor, sea da nai ou sea do pai en este caso, sempre vai a ter unha repercusión nos seus referentes. Polo tanto, claro, esa persona vai estar buscando continuamente un referente paterno que non ten, non? Entón, eso é unha ferida afectiva que vai ter e que vai arrastrar. Pero sempre se buscan ese tipo de referentes? Pregunto. Eso é, pensamos que é inherente ao ser humano e a todo o proceso de crianza, non? Pois nunha familia as familias cambian, é certo, e nestes tempos estamos afeitos a pensar ou ter exemplos moi cercanos, non? De familias reconstituídas, de familias, de outro tipo de familias que se alonxan un pouco do que é o tradicional. Sin embargo, a ruptura, cando se produce, os efectos están aí e, sobre todo, os efectos para os cativos, para os nenos e as nenas, é moi importante. Concha falaba, dixo unha palabra que eu apunteina para despois incidir nela, que era culpable, non? Saber quen era o culpable. Hai como unha necesidade, hai un culpable real, realmente o fillo abandonado, lóxicamente, necesita que esa dor acabe marcando a alguén como causante de... Bueno, afortunadamente, a lei que temos hoxe en día de divorcio non apártase de buscar un culpable, pero non estamos nun eido legislativo, senón nun eido de tipo emocional. E emocionalmente é posible que se queira, que se intente buscar un culpable. Pero, sobre todo, o que hai que facer é lograr que o pai e a nai se centren nos intereses dos nenos. Se centren nos nenos por encima de todo. Aquí vou exercer de abogado do diaño. Eu entendo que unha ruptura de parella é o suficientemente traumática, non? E hai, é unha pota efervescente, cando o que tratan é, supoño, de non discutir diante deles, disimular, que pensan que eso é o suficiente, pero claro, o que hai enriba da mesa é moi heavy, para que nos entendamos falando dun xeito coloquial.
Vamos a ver, desde mi punto de vista y como persona que lo ha sufrido en carne propia, te puedo asegurar que no fue fácil. O teu caso é un caso moi pero extremo, es un caso muy extremo, pero se está repitiendo exactamente igual. Quiero decir, mi madre jamás me habló mal de mi padre, no así después a la inversa, incluso siendo ya muy mayor, cosa que, bueno, a cada uno tal. Pero mi abuela, por ejemplo, sí ejercía esa función, ¿vale? Entonces, lo más importante aquí, y es algo que yo quisiera recalcar, es que ninguno de los dos progenitores debe hablarle mal al hijo del otro. Es decir, los problemas que tengan de índole judicial, de índole económica, de cualquier tipo de situaciones que afectan única y exclusivamente a la pareja, no se deben de volcar en los hijos. Es decir, al hijo hay que hablarle siempre bien, aunque no se sienta, pero hay que hablarle siempre bien del otro, ya sea del padre o de la madre, ¿vale? Y los abuelos, los tíos, juegan un papel fundamental, deben de hacer eso también. Tiempo habrá de que el muchacho o muchacha compruebe si quiere hacerlo, ¿vale? ¿Cuál fue el motivo? Si es que tenemos que buscar un motivo. En mi caso, tenía que buscarlo desesperadamente, pero no porque tan siquiera tuviese que buscar el motivo, sino porque había alguien que me estaba encendiendo todas las mañanas, ¿no? Eso es lo que debemos de evitar, porque decirle a un niño, que se dice muy a menudo, ¿a quién quieres más, a mamá o a papá? Es terrible, porque es que el niño quiere a los dos. Yo recuerdo después desde el otro lado, es decir, cuando yo estaba a punto de separarme y en un momento determinado, siendo mis hijos menores, me he separado hace poco, pero siendo mis hijos menores, teniendo 14, 15 años, les dije, quiero separarme, ¿veis cuál es la situación? Y claro, mi hijo el pequeño me dijo, mamá, es que yo quiero mucho a papá. E yo me aguanté. Como se afronta, como afrontan uns proxenitores esa comunicación, por exemplo, non? Despois de negociar esa ruptura, o momento de tomar a decisión, como se comunica? Ou cal sería o mellor xeito? Podemos, xa que temos a ti que eres máis especialista en adolescentes, podemos falar contigo da época xa máis tirando a adolescencia, e se queres, Dolores, ti nos falas así como de nenos máis pequenos, non? Sí, eu quería tocar varias cousas que se pode, non? Sí. Que saíron. Por exemplo... Si a miña pregunta queda no aire, recollémola, efectivamente. Si se nos permite. Sí, claro. Sí, porque saliu antes unha cuestión onde queríamos incidir sobre o que se chama hoxe en día parentalidade positiva. Os pais, bueno, as familias en xeral, hoxe en día están abocadas a participar de diferentes situacións non axeitadas, bueno, que incluso calquera fenómeno, calquera trauma, non solamente a ruptura, senón calquera deles, non? Que poida afectar e que poida transmitírselle aos nenos. Entonces, nesta situación, o que teñen que aprender a aprendizaxe real. Pero non entendo moi ben o que queres dicir, disculpa. Dis, na actualidade as parellas están como máis expostas. Sí, que poden estar expostas, non máis, pero poden estar expostas a calquera risco que poida afectar pero de sempre, claro. De sempre. Claro, vale. Pensei que era algo como actual e non entendía. Non, vale, de sempre, claro. Claro, vale. Pensei que... Calquera situación. Sí, calquera situación, unha situación de desemprego, unha situación que poida, de alguma maneira, desestruturar ou desequilibrar esa posición. A ruptura, lóxicamente, tamén. E aí, os pais o que teñen que ser, e, por tanto, aprender a ser, a adoptar unha postura de parentalidade positiva. Esa é a labor educativa, digamos, do pai e da nai, a propia labor de apoio. A parentalidade positiva ten máis sentido cando falamos de ruptura. Sin embargo, o sentido que ten o propio fenómeno, o propio elemento xa é máis global. Cando falamos de ruptura, fálase da parentalidade, do exercicio da parentalidade positiva e fálase da corresponsabilidade parental. É dicir, pai e nai teñen que asumir a súa responsabilidade por igual. E antes falábamos da lei, é que o Código Civil o establece así. A patria potestade, dende que o neno nace, é compartida. Por tanto, é unha responsabilidade do pai e da nai de ocuparse
dos seus fillos, dos nenos. E en situacións de ruptura, pois isto, hai diferentes elementos tamén pois, que están poñendo en risco pois esta labor. A familia extensa, que é outro dos fenómenos que saliron, en moitas ocasións pai e nai poden estar máis ou menos de acordo e logo si que temos casos, temos experiencia de que pois, os tíos, os avós ou así son os que están perxudicando pois, esa ruptura, ou que esa ruptura sexa positiva. Nós temos desde hai xa 15 anos pois unha experiencia pioneira aquí en Galicia que é precisamente pois, o programa Ruptura de Parella non de Familia. Este programa ten, bueno, é un programa que, como este ou similar, moi coñecidos e moi extendidos pois, en outros países, sobre todo pois, en Norteamérica, pero sí que no noso país e en Europa pois, están empezando. E nós en Galicia o temos implementado dende o ano xa 2000, que empezamos a traballar nesta práctica. E precisamente, bueno, ten varias modalidades de intervención, pero a máis básica é intervir cos proxenitores para, unha vez que estén pensando en situación de ruptura, de que esa posibilidade pode ser, pois se poidan dotar de competencias para saber pois, como proceder, pensando sempre e en todo momento nos seus fillos e fillas. Outra das modalidades do programa é que é o que lle chamamos modalidade de tipo grupal, onde traballamos tanto cos proxenitores como cos nenos. É dicir, que tamén se lle axuda pois, a formar un grupo de apoio aos nenos para poder ter, de alguma maneira, pois, claros pois, diferentes problemas ou diferentes situacións que están vivindo día a día. O que nos comentaba Concha anteriormente, que tamén pois, é moi de agradecer, non? Que trae a súa experiencia vital pois, aquí a esta, e que o comparta, aínda que comentaba que hai moitos anos que está vivindo isto, que o situaba nos anos 60, non é unha situación tan diferente a que nós, polo menos a nosa experiencia que temos, moitos nenos e nenas están vivindo e na actualidade. É dicir, todos os sentimentos de abandono, sentimentos de frustración, sentimentos de ansiedade. Claro, vos aquí, por exemplo, nas 10 consecuencias negativas pros fillos e fillas que aparecen nesta guía, ruptura de parella non de familia, unha das cousas que di, claro, no caso de Concha era un extremo, non era unha persoa que marcha e se te he visto non me acuerdo. Exacto. Claro, pero aquí, por exemplo, di sentimentos de abandono e rexeitamento. Os nenos e nenas, especialmente os máis novos, non entende por que un proxenitor ten que marchar do fogar, podendo interpretar este feito como un abandono ou un rexeitamento cara a eles, claro. Todas estas 10 consecuencias negativas que están recollidas nesta guía non son ocurrencias nosas, é dicir, que son experiencias e son datos da literatura, de estudios científicos. Chame moita atención o primeiro punto destas 10 consecuencias negativas, sentimento de culpa. Que os fillos síntanse culpables de... Que os rapaces podense sentir culpables dun feito alleo. Por suposto. También ahí tenemos que tener en cuenta otra variable, ¿no? Que es lo que los padres están haciendo durante ese proceso de ruptura. Es decir, podemos pensar, ¿el sentimiento de culpa es inherente a la ruptura de los padres? O, por otro lado, puede ser que esté debida a la forma o la actuación que los padres le estén dando al punto de vista de la separación, ¿no? Es decir, cuando los padres mantienen un consenso, que evidentemente es muy difícil, estamos hablando de procesos de una ruptura, a lo mejor en una pareja de 10 años o 15 años de matrimonio, que evidentemente no va a ser fácil. A media está en 15,8 anos, a media dunha ruptura. Sí. Bueno, utilizo os datos de 2014, digo, porque son os que están a disposición. Claro, 15,8 anos. Pero claro, e isto depende da idade, do sentirse culpable? Os máis pequenos sintense máis culpables que os máis adolescentes? Depende de los diálogos que los niños hayan podido escuchar en ese entorno.
Es decir, cuando los niños han podido oír frases como atiende a estos niños que estoy harto, o sácalos tú al parque, que yo... Es decir, cuando en ello han visto una crispación, el niño puede sentir que él es la parte del problema, o el hecho de decir, lo que antes apuntaba muy bien Dolores, cuando se viene una situación de crisis y el dinero no llega, ¿no? Y entonces esa situación el niño puede pensar que él supone un gasto para esa pareja y que realmente... Es que la mente de un niño es capaz de imaginarse tantas cosas que efectivamente puede llegar a sentirse culpable. O cal, recupero a pregunta, cal é o mellor xeito de comunicarlle, primeiro aos rapaces máis pequenos, depois a máis xovens, como é o mellor xeito de comunicarlle o que está a pasar ou o que vai a pasar, como vai a mudar a súa familia sin deixar de ser unha familia? A maneira, é dicir, vai a depender de cada caso, evidentemente, pero si queremos ter unha resposta xeral que nos poida valer en xeral, unha resposta, unha indicación. Podemos pensar que sexan o pai e a nai conxuntamente, de maneira conxunta, quen lle transmita esa decisión. Con isto conseguimos que non haxa, é dicir, que un proxenitor e outro non contan o mismo, exactamente o mismo, no mesmo lugar, na mesma situación. Nos fixemos un estudio hai relativamente pouco, pode haber do ano 2013, son estes datos, donde unha das cuestións que preguntábamos era como se enteraron. Todos eles eran participantes que agora eran maiores de idade, pero de nenos, é dicir, cando eran menores de idade, experimentaron a ruptura dos seus proxenitores. E un dos datos, porque o estudio sí que nos chamou a atención moitos dos resultados, pero un dos datos era que aproximadamente un 65% dos participantes decían que nadie lles comunicou a ruptura, nadie, se enteraron eles. Nun porcentaxe foron comunicados, a situación foi comunicada pola nai, noutros polo pai, sobre todo pola nai, era quen comunicaba, e noutros, ambos conxuntamente, pero nunha porcentaxe tan altísima, nadie lles comunicou. É dicir, non se sentaron con eles e transmitiron, sino que, como ti comentabas ao principio, este é un proceso, non é un acto, non é un momento puntual, sino que é un proceso. Claro, que ainda que unha mañá levantes dicindo me voy a divorciar, isto ven dun proceso, non ven dun día para outro. Os nenos van experimentando, van vivindo, van tendo a súa... e van, se nos permite, montándose a súa película, a súa historia, que para nada vai sendo contrastada, porque a súa vez os pais, os proxenitores tamén teñen medo. En algunhas ocasións sucede que están centrados na problemática ou noutras problemáticas sin pensar nos nenos. E noutras ocasións non é que non pensen nos nenos, senón que pensan que se os afastan, canto máis os afasten, máis os están protexendo. Entón, isto tampouco é... No caso dos adolescentes que están vivindo o seu propio proceso, porque xa é bastante complicada a adolescencia, como para, ainda por riba, enfrontarse a unha situación tan terrible, sí, ou traumática, supoño, non sei. Sí, traumática, dependendo de como se afronte. Efectivamente, pero como se lle comunica? A ver, as pautas, como decía a nosa compañeira Dolores, dependen moito do caso, non? Pero o que sí está de acordo todos os expertos é que hai que facer partícipes aos rapaces do que está sucedendo na casa, porque eles son parte do fogar, son parte dun sistema familiar. Os adolescentes son moito máis conscientes, seguramente, do que está a pasar que un rapaz de... Non é o mesmo un rapaz de 13, 14 cando se lles comunica, sí. Xa. Son máis conscientes, pero posiblemente esa labor de comunicar, os proxenitores en cada familia, teñen que adecuarse ao nivel evolutivo que teñan os nenos. E coincides todos en que é algo que hai que facer en conxunto. Facemos un pequeno parón nesta tertulia e regresamos de seguido con este Escola de Pais no que hoxe estamos a falar da separación dunha parella e como evitar os problemas respecto aos seus fillos. A Escola Infantil Violonchelo Blue
aprenderaeducar.org Galicia, Asador Restaurante Vaca Bella e a Casa das Linguas patrocinan este programa. A Escola Infantil Violonchelo Blue, aprenderaeducar.org Galicia, Asador Restaurante Vaca Bella e a Casa das Linguas patrocinan este programa. Hoxe no programa en Escola de Pais estamos a falar da separación dunha parella e de como eso afecta os seus fillos. Falábamos da comunicación e tamén referente a estos datos do Instituto Nacional de Estatística, pois, falando da custodia, por exemplo, a custodia no 73,1% dos casos foi outorgada a nai. Vale. No 5,3 foi outorgada ao pai, o 0,4 foi outorgada a institucións familiares, e a mí o dato que me chama a atención é a custodia compartida, que solamente pouco máis do 21% teñen unha custodia compartida. 21,2. Bueno, chama a atención, pero se vamos a estadísticas anteriores, a do ano 2013, 14 e tal, vemos como este porcentaxe todavía é máis pequeno, moito máis. De feito, dende o 2005, o cambio da lei foi no ano 2005 e a partir de aí sí que, na lei nacional, sí que se observa pois, un aumento de custodias compartidas. Sin embargo, dende o noso punto de vista, para nada suficiente. Si tuviéramos elementos para poder comparar diferentes comunidades autónomas como, por exemplo, Aragón... Non teño eses datos, pero teño os datos de por comunidades autónomas, sí, non? As separacións, nulidades e divorcios. Se que non, en Galicia vai 1, 2, 3, 4... Sobre 5.600, ou sí, así, debe haber en xusto, Galicia. pero é o posto número 5. O posto número 5 en número en comunidades autónomas, Cataluña, Andalucía, Madrid, a Comunidade Valenciana, e estamos nos a continuación. Onde menos se separa a xente en Melilla, será supoño tamén por unha cuestión porque hai menos población. Claro. Menos poboación. Bueno, pois en comunidades autónomas onde hai legislación para custodia compartida, como é Cataluña, como é Aragón, como é Valencia, teñen legislación propia autonómica, aí se ve que o porcentaxe é todavía máis grande. É dicir, esta é unha media nacional, e posiblemente en Galicia pois, non temos, ou non dispoño destes datos, sexa todavía máis pequena. A custodia compartida pois, sería un tipo de custodia que favorece a corresponsabilidade parental, do que falábamos antes. Pero es complicada de llevar a cabo, es decir, el hecho de que, si entendemos la custodia compartida como el hecho de que sean los niños los que residan en un domicilio y sean los padres quienes se trasladen cada semana a ese domicilio, eso hace que la familia tampoco esté lo suficientemente cohesionada, ¿no? Claro, porque aquí non ese sería este exemplo que comentas ti, é un tipo de custodia compartida, é como se exerce físicamente. Nos entendemos por custodia compartida e a defendemos así como que ambos proxenitores se responsabilicen de maneira compartida dos nenos, dos seus fillos. Esa aí é hasta onde nós definimos custodia compartida. Despois xa, como van a operativizar esa custodia día a día, pois vai a depender pois, dos traballos de un, do traballo de outro, dos compromisos que, é dicir, de como, en función dos compromisos que cada un pois, poida ter, pois, como poden cuidar pois, aos nenos. Pero é independiente da responsabilidade. Vou dicir solamente 2 palabras e vasme entender rapidamente. Nenos trofeo. Nenos trofeo é un trofeo moi codiciado por moitos pais. Sobre todo nun destes procesos. Claro, aquí podemos volver un pouco ao tema da culpa, porque a veces que lle ocorre a un rapaz que de repente o seu pai ou a súa mai lle trae todo o que quere, ou todo o que lle pide, ou lle deixa sair, non? Ou un dos proxenitores é máis estricto coas normas a impoñer, non na súa casa. Imaginemos un caso de, por exemplo, do que falábamos, non? De custodia compartida.
e no caso de que non haya un consenso para poñer unhas mesmas normas tanto nunha casa como noutra, volvendo ao tema da responsabilidade tamén, é posible que o neno entonces perciba un ficticio afecto polo progenitor que ao mellor está sendo máis laxo ou máis flexible, porque os adolescentes tampouco teñen a capacidade para saber que realmente eso non é a afectividade, senón é unha compra material, non, do seu cariño. Entonces, sí que é certo que eu, polo menos, no meu caso e na miña experiencia, viví moitas situacións na que un pai ou unha mãe intentaba suplir esa carencia de tempo ou a falta de implicación ou responsabilidade con bens materiais, non? Entón, é un pouco o que estamos facendo é convertir ao neno nun enemigo da outra parte da parella, non? Despois hai outros procesos que ás veces tamén se suceden nas rupturas de parella. Unha vez que xa está incluso o divorcio, que algunha das partes non cumple o que lle corresponde, hai que ir a un proceso, nese proceso hai un tempo, un proceso judicial, refírome, nese proceso hai un tempo no que os fillos non cumplen ou unha das partes non pode cumplir porque se lle proíbe Bueno, claro, ao final o proceso da ruptura non remata nunca, hai como un odio latente que aínda que intenten disimulalo polos fillos, eso está fervendo debaixo constantemente. Claro, no sé, quiero pensar, sobre todo me hace ilusión pensar, que las nuevas generaciones, por la, entre comillas, normalidad que se empieza a ver en el tema de las separaciones y también porque se está de alguna manera conociendo, ¿vale? Y sintiendo que lo que nosotros hagamos ahora con esos hijos, el tiempo nos lo va a devolver en sentido positivo o en sentido negativo, ¿vale? Pienso que eso va a ayudar a que los padres y las madres sean capaces de ponerse de acuerdo en temas tan importantes como el cariño de los hijos y la educación de esos hijos, las normas y los límites de esos hijos. Yo apelo muchísimo a la educación emocional. Eu penso que eres unha soñadora, Perdona me que te diga así. Me gusta soñar. Penso que eres unha absoluta soñadora. Me gusta soñar porque si no el resultado es el que podemos estar viendo ahora de una generación, los jóvenes que tienen ahora pues entre 12 y 18 o 20 o 22 años, que es una generación de padres separados que realmente tienen un comportamiento, digamos, poco afectivo, bastante violento, ¿vale? Y eso no hay nada más que verlo en los ayuntamientos. Es más, creo que vosotros estáis trabajando en este proyecto que tenéis, trabajáis con el Ayuntamiento de Santiago, de alguna manera os patrocina el Ayuntamiento de Santiago. Y es importante, además, que así lo haga. Bueno, aí sí que seguimos trabajando, pero desafortunadamente pues sin este aval ou sin esta axuda do Concello. Hasta este ano pasado pues tivemos un convenio co Concello de Santiago donde ao amparo do que poñíamos en marcha pues, o programa. Este ano pues, non se informou que este tema pues, non era prioritario dende o Concello, por tanto non contamos con ese apoio. Desafortunadamente porque, ademais, este programa foi exportado a diferentes localidades a nivel nacional. En Málaga recibiu uns compañeros de Málaga que viñeron a coñecelo e o levaron para ali, foi meritorio pues, dun premio de xusticia este programa, e está funcionando pues, en Asturias, está funcionando pues, recientemente pues, en Valencia, tamén outros compañeiros pues, o demandaron. Entonces, aquí, bueno, ahora mismo non contamos con este apoio. Volvendo un pouco a onde estábamos, claro, ti falabas dun mundo un pouco de ensoñación, pero o certo, digo, de ensoñación porque nun mundo onde o mellor
ao final falamos de seres humanos, o mellor, se imaginamos unha ruptura como unha, pues, como eso que chama cese da convivencia, non? Como que simplemente pues, a cousa non funciona, pero claro, hai feitos como... Yo creo que hasta ahí, en ese cese de la convivencia tamén hubo sus más y sus Sí, menos. seguramente, pero digo, hai feitos como unha terceira persoa, mentiras e demais, que eu supoño que para unha parte da parella tamén é moi traumático. Pero tú lo has dicho, para una parte, Claro. no para los hijos. No, claro, pero Es decir, digo, pero que hai que facer un yo- exercicio. ya, pero Hai que facer un exercicio como Carlos, ser humano. Carlos, pero lo que tenemos que hacer los adultos es hacer un ejercicio de desprendimiento. Un ejercicio que no sea egoísta. Pero tamén eres Es decir, persoa, non? Sí, É que sí, pero vamos eu a ver. penso que tamén que algo nos Pero estamos cualquier olvidando. cualquier ser humano que haya tenido hijos, y hablo ser humano, Sí. que haya tenido hijos, lo fundamental para ese ser humano son sus hijos. Sí, pero mira si unha son cousa, sus hijos, é a súa dor, porque moita xente tamén dirá, el son dolor persoa, de- son sí, persoa. claro. Eu o que quero dicir é que cando un de nós temos un catarro, non? Ou unha enfermidade, imos ao médico. Non? Claro, ás veces empeñámonos en atravesar procesos dolorosos sen botar man de profesionais, que o mellor sería o máis doado, botar man dun profesional, claro, como supero que este sinvergüenza me puxera os cornos, non? Ou que esta sinvergüenza me puxera os cornos. Claro, que isto que pode estar pensando unha me he reído, persoa. perdona la risa, pero es que me he reído porque has corregido inmediatamente, no fuera a hacer Non, cosa puxen que os dous, dijeran. non, Claro, puxen os dous pero, exemplos. claro, Este sí. sinvergüenza ou este Sí, sinvergüenza, sí, non? sí, Aínda sí, que todos sí, temos a imaxe perdóname, sempre de sí, que home máis sí, infiel sí, sí. que a muller. Sí. Todos caemos en tópicos. Bueno. Todos caemos en tópicos, Sí, digo. bueno, ya, No por meu eso, caso. por eso. No meu caso caín Por nun eso, tópico. por eso. Claro, tamén a persoa está atravesando un feito de dolor. Claro, supoño, non sei se nos últimos Y es que tempos... justo depende quién tengas al lado. Es decir, si tienes al lado la amiga puñetera o el amigo puñetero, o si tienes claro. al lado la suegra o el suegro o la madre, o tal, depende. Pero ahí, Eu tamén por eso aí- se debe de buscar la ayuda de profesionales. Por eso apuntaba el estudio este de la universidad, el trabajo que están haciendo, que me parece importantísimo, y que nosotros, desde Aprender a Educar, ahora que os hemos cogido, o sea, que os hemos conocido, os vamos a coger y no os vamos a soltar. Es decir, en Aprender a Educar lo que buscamos justamente son personas que nos ayuden a enseñar a educar a los padres, ¿vale? Y a las madres y a los hijos. Fíjate, el otro día en nuestro gabinete había un niño que era más maduro que sus propios progenitores. Decía, yo no pido que mis padres se vayan de copas juntos. Lo que pido es que sean capaces de hablar de nuestros problemas. Este chaval tiene 16, 17 años. Claro, no eu aí tamén neses casos, ti falabas da amiga puñetera ou do amigo puñetero, Claro. Pero tamén había outro, ti o termo neno trofeo, utilizáchelo para algo que tampouco tiña en mente, que era efectivamente esa compra de afectividade material, pero tamén a utilización do neno ou da nena como un trofeo, que a Como loita, De o sea, competitividade. xusto, de competitividade, algo moi gráfico sería o neno no medio, o neno a nena no medio de dúas persoas que están a tirar máis por unha sensación ás veces de loita entre dúas persoas, ellos. claro, que... ¿Tú crees que es normal que un padre o una madre, me da exactamente igual, pero desgraciadamente, y siento decirlo porque soy mujer, ¿vale? La madre utilice ese hijo como, digamos, chantaje económico? Esto hoxe en día Eso es utilízase en todos terrible. lados. Sí, Claro, pero vamos a ver, el ¿sabes lo día que de pasa? Que a mañana, min hai el que día de caer nos mañana te tópicos puedo asegurar, sexistas, Carlos, pero te puedo asegurar que el día de mañana esa hija o ese hijo va a pedir explicaciones. Es decir, el tema de la pensión de alimentos, el tema de la convivencia, el tema tiene que quedar al margen. Es decir, con el niño tienen que hablar los temas de afectividad y temas positivos. No pueden hablar en ningún caso temas negativos. Pero Eso supoño marcará que al ás niño. veces nunha separación traumática, non? Como un engano ou algo así, hai como un reflexo de dor, non? A miña dor como proxenitor tamén é a dor dos meus fillos que nos deixaches a todos. O sea, o que faz un pouco é... Eso es egoísta. Sí, claro, pero somos humanos. Precisamente claro. un programa como este tan necesario, porque se enseña os pais e as nais a que separen o seu rol de parella do seu rol como pai ou como nai. Entón, teñen que aprender a separar. Ese é unha situación pois moi lóxica, non? Que se pode producir, pero que
enseguida hai que separala, pero de raíz, porque senón, claro, todo eso se vai cronificando e se vai tendo unhas repercusións nefastas para eles. Incluso faría referencia a unha cousa, hai que ter en conta sempre, isto diría yo a todos os pais, os adultos son eles. Claro. Entonces, dásenos aos adultos a capacidade de pensar, hai que utilizala. Entonces, claro, esta separación da que falas ti, evidentemente, nós, por exemplo, no noso traballo temos a capacidade, non sempre, pero de separarnos o rol no traballo, do noso rol familiar na casa, non? Entonces, por que non utilizamos esta capacidade para favorecer os nosos fillos, non? Esa é a cuestión. Falase moito de como se chama aquilo? Consejeros sentimentales. Consejeros sentimentales, era un termo así como un pouco antiguo, non? Si, era consejeros sentimentales, que era cando unha parella, nun momento de crise, pois queimaba os derradeiros cartuchos no que axudaba un profesional, pero non sei, Concha apunta algo parecido nos últimos tempos, se xa ese traballo faise en equipo, xa como núcleo familiar, e xa non tanto simplemente cas dúas partes que están O con los amigos. Tamén cos amigos faise? Sí, O sea, levanse a todos a... Eso facedelo vos en aprendereducar.org. Ah, non, que ti falo... A ver, claro, eu estou preguntando dun xeito, claro, estou falando dun xeito profesional. Xa se traballa con núcleo familiar completo? Sí, claro. En Aprender a Educar se hace, evidentemente, en Aprender a Educar nosotros no trabajamos individualmente, sino con el grupo completo, es decir, con el padre, la madre, el niño, y si hay hermanos con los hermanos, y si los abuelos tienen una convivencia directa, por ejemplo, pues tenemos un caso de Ponferrada de un niño que pasa más tiempo con los abuelos de lo que pasa con su propia madre y con el padre que lo tiene a una manzana pero que no tal. Bueno, pues evidentemente lo que hacemos es trabajar también con los abuelos, porque si los abuelos marcan unas notas disonantes, no hacemos nada trabajando con la madre, con el padre y con el niño. Es decir, tiene que ser con toda la familia. Por eso digo que es tan importante el núcleo familiar en todos los aspectos. En el positivo, importantísimo, pero en el negativo puede llegar a hacer muchísimo daño. Claro que tamén no programa Ruptura tamén se traballa con toda, na parte grupal, con toda a familia. De feito, as novas parexas, se as hai, se incorporan á parte grupal, porque é fundamental, van a ter un papel moi importante, para ben ou para mal. Entonces, tratamos de que, dunha maneira directiva, con profesionales, ese papel sexa para ben. E no caso dos adolescentes que xa son eles de mundo pechado, é doado tamén traballar en grupo? máis que doado, igual eu diría a mellor necesario, non? Porque no caso, por exemplo, dun dos pais que non está na casa, falamos desa pérdida de referente, non? Entonces, o adolescente ten unha necesidade enorme de búsqueda de referentes e máis a partir dos 14, 15, 16 anos en que está desarrollando toda a personalidade. Entonces, claro, posiblemente se non está o pai na casa, buscará outros referentes que poden ser un avó, un tío, un primo, ou alguén que lle poda servir de apoio en ese momento, non? Entón, sí que é importante a hora de saber que posibilidades e que factores temos para poder axudar en estes casos. Entón, como peche desta conversa de hoxe, pensar eso, pensar nun núcleo, como era ruptura de parella, non de familia. Pensar que a dor seguramente podes estender como unha mancha en toda a familia, co cal o mellor é acotala e traballar eso nunha ruptura de parella, nunha ruptura de familia. Concha Lavid, directora de aprendereducar.org. Vémonos a vindeira semana. Vindeira semana. Dolores Eijo, profesora titular de Psicología Social da USC, moitísimas grazas por vir. Muchas gracias a vos. E Antonio Chenlo Fernández, psicólogo e especialista en problemáticas adolescentes. Un placer ter tamén nesta mesa. Igualmente. E nos marchamos. Isto foi o Escola de Pais de hoxe. Dentro de 7 días, ou de 8, nunca sei como van ben esas contas. Vémonos aquí de novo, en Correo Televisión. Sexan moi felices. A Escola Infantil Violonchelo Blue, aprendereducar.org Galicia, Asador Restaurante Vaca Bella e a Casa das Linguas patrocinaron este programa.